A Deputación de Pontevedra pon en marcha o Plan Cultura. O prazo está aberto para solicitar as axudas. A Deputación Provincial de Pontevedra pon en marcha un ano máis o Plan Cultura de axudas a agrupacións, entidades e asociacións da provincia relacionadas co mundo da cultura e con un prazo de solicitude que remata o vindeiro 15 de febreiro. Esta iniciativa, indicou a Diputación, ten como objetivo impulsar e fomentar a cultura popular nos seus múltiples expresións artísticas e está dotada con un orzamento de 400.000 euros que beneficiarán a 1 millar de grupos e de artistas. Así, pódense acoller a este programa as bandas de música, masas corais, grupos folclóricos, grupos de gaitas, música tradicional, música clásica e teatro, entre outras opcións. Para eso, deben presentar a súa solicitude no Rexistro Xeral da Deputación antes do luns día 15 de febreiro. Para as bandas de música estableces as axudas entre 600, 500 e 450 euros. Para as masas corais de 270 a 240 euros. Para grupos folclóricos de 270 a 210 e 170 euros e para a música tradicional de 240 ata os 170 euros.